Se aínda non eres capaz de facer unha dominada, non é falta de forza, é falta de progresión. Segue estes 4 pasos e estarás máis preto da tua primeira dominada. Primeiro, rotación escapular. Antes de dobrar os brazos, aprende a activar as costas. Colgado da barra, baixo os ombreiros e leva o peito sen flexionar os cóbados. Segundo paso, remo invertido ou dominada australiana. Aquí se traballas o mesmo patrón de tirón, pero cos pés apoiados no chan. Mantén o corpo recto e leva o peito cara a barra. Terceiro paso, dominadas negativas. Sobe coa axuda dun salto e baixa moi lento, controlando entre 3 a 5 segundos. Aquí é onde realmente construes forza. Cuarto paso, utiliza a banda elástica. Permíteche facer o movimento completo, reducindo parte do peso corporal. Cada semana intenta usar menos axuda. Se practicas isto entre 2 a 3 veces por semana, a tua primeira dominada é cuestión de tempo. Garda este vídeo e cóntame cando a consigas.